rima, o pouco que sei, vou tratar de transmitirvolo. Entón, primeiro queria saber un pouco tamén que se alguén de aquí escribe, se tens algún iniciamento nisto. Víctor. Joana. Que escribe como che, é rap, supoño, non, Víctor? E fillo Ana? Joana tamén. Que máis? Hai máis? Primeiro vamos a empezar con o tema de arriba, non? Digo a palabra. Vosotros te digo unha, digo dúas. Amor. Non escribe con amor. Pelota. Vale, la tienes esto que hay arriba, mira. Con ritmo. A ver, va. Ahí. ¿No? Sí. Entonces, lo que tenemos que hacer es encaixarlo a frases dentro de este ritmo, aproximadamente, ¿no? Por ejemplo... Cantando, mellor dito rapeando, cos trasgos de moscoso seguimos rimando. Facemos poesía, rimamos día a día. Aquí vino cambio. Do modo de expresión que ocupou o meu corazón, dime unha soa razón para deixar esta bendición do ceo. Facemos un cameo, bomba e unha base, mima, menudo desfase. Moi ben. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Primeiro rima, despois o sentido A. Sé como fluimos sobre ritmos. Outro paso hacia o monte alto como un Shiva. Noites alcohólicas escoitando banda sonora de Amelie. Outra parte con Chepe, Javi. Abrazos, aplausos, risas que siento como un latigazo pro escravo. Hoxe declaroume soldo do arco da bella. O carballo do adro chamba. Outro en corona nosa terra país de Gaceta. Pido bolo por favor, fala de os vosos nenos na fala que os nosos andrajos conservaron durante séculos. Son por respeto a semello jalejo que está desaparecendo. Sabes que te quero e que por sempre quedarás no peito deste fillo do teu neno labrejo. Galiza, sinto estas feridas como propias, sinto as despedidas, sinto amigos emigrados que non pispas mudaron as súas vidas. Sinto esa mona barna que se risca pero quere voltar. Adoro te meija, gracias por abrirme almas pernas, por sempre quedarás na miña cabeza. En te cuento falo grama credo, de repente de tan abultado xa me pede sí, tímido é raro. Chego a facultade cantando dancehall e a peña risa claro, pero paso de certos publicitarios atrapados no estudo de mercado, afastados de hábitos centenarios. Fríos, carballos, vergonzas públicas estúpidas, en coros como el suicidio do ciclón. No verdugo ricos vertexan 5 para foder o equilibrio. Rap por milleiros de sitios, pero non é predistípulo. Só vivois comprometidos e resto pro lixo. Como ao gordo rap galejo, investigo, tira de do noso fío. Aquí tratamos de calmar o frío. Sen máis, un terrorista da paz con tiros parados pola forza dos cravos. Deixe de mexades cerebrados, só celebro amar, nen menos nen máis, boais, nen menos nen máis, boais. Bo día, bo mediodía, Arcade. Este análise dos trasnos de Moscoso. Moscoso é un pobo pequeniño de 200 habitantes, 250 no inverno, e máis no verán cando veñen os brasileiros. Aí, poñete a facer rap nun entorno así, pois ten os seus detalles, as cousas curiosas, non? Por exemplo, claro, nun pobo todos te conocen, e nos cando pois íbamos ao campo de fútbol a facer o que facemos, os que facíamos, ahora xa non son adolescentes, o que fomos adolescentes, pois a beber un algo e tal, a fumar algo,
pasa, íbamos por ali, entonces era o rapeiro, o típico icono de o rapeiro coa roupa, tío chungo que, vamos, despois viña tua nai ou tua abuela, rapaz, vamos a ter que ingresar nun psiquiátrico, non? Desde de barbas que está de aí, chegaron a decir que estaba, pois, desenganchándose da heroína. Nada menos de tamén rap, claro, nunha aldea, sendo dunha aldea, tamén ten outra historia, non? Que ti non vas a falar de, pois como fala a xente da cidade, non? Que pasan os yonkis ao teu lado, estas movidas, non? Falas de outras historias, fala do que pasa no rural, é outro concepto distinto. Vimos falando, os temas veñen sendo o mesmo, non? Creo que tanto na literatura como levamos séculos falando do mesmo, falamos de amor, falamos de amizade, falamos de cousas que non nos gustan, cousas que nos gustan, pero, claro, un pouco chocante, porque ese tema de vivir no monte e facer rap, a xente chocaballe mogollón, non? Os vecinos, todos que facemos rap en galego, todos facemos rap no noso dialecto, non? Por decirlo así, na nosa variedade dialectal, non? Que eu penso que lle dá un toque moito máis pegado á terra, non? Que patín, skate, todo iso, non? É unha cultura enorme. Un pouco, claro, queríamos tamén un pouco romper ese tópico porque despois os tópicos son moi malos, afectan a cultura e isto é simplemente un modo de expresión que abarca moitísimas artes. Tiño aí a Rosa de Moscoso, ou Rosa da Paneja, como lle chamamos nós. Despois explicámosvos un pouquiño como se fixo este tema. Vamos alá, Monchín. Luces. Esta é a nosa parroquia, Moscoso. Va. Así vai. Aldeiña de Moscoso, pequeniña polo ser, que non ten amores nela, deseara de os ter. Aldeiña de Moscoso, pequeniña polo ser, que non ten amores nela, deseaba de os ter. O crejo vendeu a burra pa non lle dar a cebada, ajoraba e os enterros a cabalo da criada. Avalei unha pereira que nunca foi avalada, namorei unha rapaza que nunca foi namorada. Eu vou ir ao Brasil, en que non jane diñeiro, para que dixan as mozas, velei ben o brasileiro. Miña carrabucheiriña na costa do areiro, o que barato se caro, o que vou custa diñeiro. Va, que tal se vai Mariano, con esa tua Manuela? Ela que boa, que mala, paso xa noite con ela. Ai, que piñeiro tan alto, que piñas tan amarelas. Que palabras ten os homes que se lle fiaran elas.